O máximo obxectivo do Partido Popular en Galicia é facilitar o espolio do noso país, sexan recursos produtivos, sexa facilitar o negocio a Altri, ou sexa facilitar o negocio a costa da saúde dos galegos e das galegas. Esa é a máxima prioridade do Partido Popular. Evidencias de que as prácticas detectadas no Hospital de Torrejón se están levando a cabo en Povisa, e o Partido Popular, vostede que lle preguntei se vai facer unha comisión de investigación a unha auditoría, non contestou, e resulta que prácticas fai Povisa? Ter un cadro de persoal moi por debaixo das ratios mínimas. Insisto, 3-4 cardiólogos para todo o hospital. Que equipos de médicos que veñen desde outros lados a operar doentes que non coñecen e que logo non lle fan seguimento, e que parte dese seguimento logo se fai na sanidade pública, nos centros de saúde. Por que cree que pasa todo isto? Para aumentar a conta de resultados. E resulta que o conselleiro non ten intención de abrir unha investigación nin unha auditoría.